Bueno, a ver, Elvira, vamos a falar ti máis eu. A ver, espera un momento. Bueno, vamos a ver, Elvira, explícame como se fai eso da filloa, a ver. Pois mira, eu cocino un cacho da cachola aí ayer, á noite, e despois deixei pola mañá, botei auga que quedou fervida da carne, e botei 2 kg e medio de farinha para esta pota, os huevos, o alucino, ou de navida, o que queiras botar. E ela fazer a masa, facela ben batidinha, e nada máis, non ten máis... Así de sencillo? Así de sencillo. E os anos de experiencia que contan aquí, a ver? Os anos de experiencia, porque... Os anos de experiencia eu levo feito moito, xa facía lá na aldea, e aquí fago todos os anos, porque se non lle vai polo carnaval, aquí o meu señor xa non é carnaval para ele, Ajá, bueno. Oye, esa volta é impecable, Ai, sí, pero hai que andar fai na sartén, pero... Que che vou dicir eu? Penso que xa van collendo color, non? Sí, se van collendo color. Tamén lle boto un pouco leite, pero co leite pillas un pouquinho máis, pero saben mellor. E antes facías coa leña, non sabes? Xa. Pero coa leña, claro, daba máis traballo. E cando facía gente, baixabas un pouco por aquí, e viñan para aquí, e queimaban moita cara. Pero con isto, agora é unha maravilla, ois? O sea que cambiache hora de sistema, non? Este é unha maravilla. Lá na aldea moitas teño feito, Dios mío. De onde eres, ti? De Vilacova, do Ayuntamento de Armón. De Armón? De Arregondo. De Arregondo. Entonces eres veciña do Melchor, non? Sí, bueno, Melchor a mãe era de Cabana, a vertente da Cabana. Ajá. O pai era de Cruz, de Cruz a la nacionalidade, era de Cabana, a vertente. Bueno, vamos a ver, explícame entón como se fan as filloas estas, a ver, que é o que teñen? Que é o que nos botas? Estas te digo, fervo, bueno, si se quere, eu fervo porque non fica, non vamos a facer máis así. Sí. Pois un cachinho de carne, tamén se pode facer así, pois de la carne, ferver a auga, e deixala enfriar, non sabes? Deixala enfriar, porque se lle botas la farinha así, cosas, e despois non vira. E bates unhos huevos, e botanselle os huevos. Para esta pota boto 2 kg e medio de farinha. Se, por exemplo, a faz mediada, pois 1 kilo solo. Xa. Eso depende da cantidad. Ajá. E logo bato uns huevos, e os huevos tamén. Os huevos por moito que lle bote non pasa nada. Saben mellor, pillan mellor. Sí. Entonces, bates todo ben batidinho, deixo a descansar un pouco a masa. E despois, nada máis, botar así, non ten outra cousa, pero hai que me fai con azúcar, e botan, se lle botan azúcar, botanlle limón, botanlle un pouco leite tamén. Iso a gusto de cada un, non sabes? Xa, o sea, que quere dicirse que as filloas... Fai de varias maneiras, Tamén as hai de caldo, non? Ou como é eso? O caldo é ese que te digo, é. O caldo é ese que preparas ti? Ese que te coza a carne, non? Que echamos o caldo. E disme que na túa vida levas feitas moitas filloas. Ui, Dios mío, lá na aldea facíamos, mira, viño pro carnaval, facíamolas o sábado, facíamos po domingo, po sábado e po domingo. Logo despois o lunes volvíamos a facer para o martes, porque o martes lá de carnaval era un día moi festivo, non sabes? Xa. A xente aquel día non traballaba nada, traballaba moito o día santo. Ese te digo, lá na nosa casa eu facía moitísimo para, facía escala pota grande, bueno, e despois o martes, na nosa casa, facíamos, dicía a miña tía, hai que traballar ben, que se non traballades ben, non vos fago os cigarros o martes, porque o martes os cigarros non sabe que chamaban. A que chamaban? Botaba azúcar así, así que estaban frías, o martes que estaban feitas do lunes. Sí. E envolvías así, ves, así, por aquí tiñas así, ves? Ai, que lle facía unha envoltura como se fora un cigarro. O azúcar xa aí baixa, se lle botaba antes de cantalo. E despois poñense as sentadiñas así na
na sartén para que non se desenvolveran. Xa. E despois virábanse con unha tortilla, facían así unha cudiña, así por fora, non sabe? Ajá. E despois, ai, que ben sabían, Dios. Sabían que, bueno, A pouca xente non lle gustan as filloas, non? Porque as filloas é un plato... por alá, sí, por alá, bueno, por alá deben sentir que se non fan as filloas alá todo o mundo, aunque nas fagas todo o ano, no carnaval, hai que facilas. E despois... E cantas vas facer hoxe? Que non sei, 100, 200 ou cantas vas facer? Pois non as contei, porque mira, xa veo este Regino, Sí, comeu o menino, sí. e veo o sobrinho de arriba, comeu ele, máis tamén que levou para a muller, non sabe? Xa. Está aquí botando pouco a pouco, deixar ir correndo, porque senón faz moi gordo despois aquí no fundo, non sabe? Bueno, é que unha das cousas é que teñen que ser finas, non? Teñen que ter un... Bueno, digamos... ainda hai que non fai moito máis delgadinhas, pero se as faz moito máis delgadinhas levan máis tempo así, van as comendo o mismo. Acabo antes. Xa. Pero iso ainda ten que estar un pouquinho inquieto, por un así, a prestar tamén así un pouquinho para que corra, non van a masa. Xa. Bueno, olvidamos. Ahora vas virala, non? Oye, tes unha práctica tremenda, Pero hai que deixalas Tes unha práctica un tremenda. pouquinho, non sabes? E a fiolleira que estés é tradicional, non? É a de sempre, Sí, de toda a vida, non? Este é de Melchor, pero nós temos outra como ela, pero a nosa teño aquí debaixo, ten os fuecos un pouquinho máis pequenos, tardar máis, entonces ele como a tiña aí, Melchor, dixo, teña para ali que se bota ali a perder, como as ten máis grandes, pois, por iso a todos é demasiado. Eu penso que Melchor, ademais de facelo por eso, porque se botaba a perder, é porque tamén así aproveita, non? Claro. E ven cobrar o alquiler, ven cobrar o non ven. Pero mira ora para aí, logo. Ahora sí, a ver. Entón non é así o que digo eu de Melchor. Sí, digo, Penso que Melchor está deseando que chegue o día e coño, voulle cobrar o alquiler da fiolleira. Hombre. Non? Dixetes como se facían con rexós tamén. Tamén se fan cando matamos o porco, botou os chicharos aquí, a bota masa así por encima, o outro día o neto trouxe touciño, cortei-no así en rodajiña, non sabes, botou aí, por encima, Xa. se encanta así, non sabes. Que che vou dicir eu? Antes de botar a filloa, ti pasas un touciño, non? Colles ese touciño que hai aí, colles ese touciño e restrégalo pola fiolleira, non? Xa, iso para que? Para que non se pegue, claro. Porque non se pegan, se non pegan, non sabes. Ai, xa. Non botas así, pegan, tens que estar Xa. real. Non tampouco unha burrada, porque non sabes que para fora. Xa. Bueno, Ernesto, con algunha tía corta a cámara xa, Espera, que ahora estamos sacando a fornada xa. Xa casi estamos sacando a fornada, verdad? Ahora pouco lle falta, non? Agora, así que se viran, está un pouquinho así, xa. Así que se moven así un pouquinho, xa. Xa. Pois, isto a verdade é que tes un entretenimento bon. E como tes moitos comensales... Bueno, pues mira, veo o sobrinho, aí van se te dixen antes. Sí. E veo o Regino tamén, non? Regino, a muller que fai con azúcar e limón, que lle puxa máis así, pero ele encanta isto. Pois, a verdade é que é unha das cousas tradicionais máis sabrosas que hai, Pois hai un día fun a sabotazo, non sabes, Sí. polo como se chama. Sí. Ville a facer ali a un rapaz, pero de verdade como lle daban de xeito, É que o facían na feira ou... Na feira. Na feira. Tiñan as feixoeiras ali fora e facíanos ali fora. Había algúns que non lle daban moito xeito, pero había outros, porque para ser chavalos, facíanos moi ben. Facíanos ben. ¿No haces una tostadita, abuela? ¿Qué? ¿Una tostadita? Sí, fago unha tostadilla. Hasta se pode pedir máis tostada, máis cocida, menos cocida. Ai, Do consumidor. esta cociñeira é demasiado, É demasiado. Agora está a salir corta bastante. Bueno, entón, a ver, mira para min, a ver. Que máis nos dices? Vamos a ver. A ver, non sei. Que lles gusten. Que lles gusta. É que volvan o próximo ano. Se chego alá para facer. É que nos vai chegar se eras unha moza. Ai, sí.
Xa son moitos anos, Cantos anos son? A ver, vamos a presumir. Xa son 75. Bueno, unha moza, unha moza. Sí. Además te conservas e tes humor para facer filloas, que Ai, eso... claro, gusta-me facelas, Verdad? Sí, de verdade, gusta-me moito. Sempre me gustou e gusta-me facelas. A ver se... E tamén me gusta que lle gusten á xente que ven a comelas e que haxe que lle guste, porque hai unha xente que non lle gusta. Ai, non. É que as coman con satisfacción, non? Que é como con satisfacción, que é o que me gusta. Moi ben. Pois o próximo ano volvemos, A ver se grabas aquí ahora. Moi ben, vale. A la come que se non Sí. vas a dar sin eles. Estupendo. Veña, pois unha exhibición aí de como se ten que comer a filloa. Unha selección Veña, de conforme se comen as filloas nas aldeas. ben. Ai, agora xa non vexo. Que é a mellor comida Estaba con Po carnaval, Ajá. con cabeza de porco ou con bocadillo ou con que sea. Fáiselle así. Sácase unha lisca de cachola, non? Sí, eso es. Ajá. Entonces, Yo te llevo una. Total. Ah, eso sí que é bon, Eso somos colesterol. Eso sí que é bon. isto ten moitas vitaminas, Moita vitamina, verdad? Eu non che sei porque eu vendo comer estas a Arsenio, penso que vou a comer igual que ele, Isto é tremendo. Pero iso é un plato, iso xa é unha comida, non é... No, esta é unha comida que non é un postre, Claro. Pero, Oye, pero esto es lo mejorcito, Creocho. Nin azúcar nin nada. Eu O azúcar creo. está ben pa postre, pero co caldinho este que leva, ti sabes que vai estar. Ai. É que ao señor Melchor, como se pone? non me gusta, Señor Melchor, estamos lle facendo un ataque frontal Un aquí. ataque Estou frontal. cortando o cacho Melchor está lle facendo un ataque frontal á cabeza. O cacho de Ernesto. O cacho de Ernesto. Xa mo estás preparando, verdad? Bueno, Ernesto, non vas a preparar. Que bon rapaz eres. vai bater. Que bon rapaz eres. Vai a con cante.